Alberto Núñez Feijóo asegurou que os congresos provinciais serán unha oportunidade para unir, abrir e fortalecer o PPDG, un partido que exerce como ferramenta para servir aos galegos e que é un exemplo na política nacional. O Partido Popular de Galicia demostra día a día que a política pode ser útil, pode resolver problemas e que a política pode ser un instrumento, e é un instrumento potentísimo na democracia para resolver os conflitos de gobernanza que ten un país, o conflito de intereses dos cidadáns e para tomar decisións e non delegar as decisións que son indelegables. Ademais, durante o Comité Executivo no que os populares aprobaron a composición da Comisión de Igualdade, lembrou o sólido compromiso da súa formación con esta cuestión, que non deixou de incrementarse co paso dos anos e que está moi afastado do feminismo de estridencias. O noso é un traballo con feitos. O traballo da igualdade real e efectiva das mulleres non cabe nunha pancarta, é o traballo diario. O dereito da igualdade real e efectiva das mulleres non cabe nunha ideoloxía pechada, cabe nunha ideoloxía aberta. E por iso vos sigo propoñendo esas accións concretas a nivel municipal, a nivel provincial, a nivel autonómico, esas accións que realmente enchen a acción dos gobernos.